avós como mulleres maiores e dedicadas ao mar no seu momento, non? Que aí podemos falar un pouquiño de todo o esforzo e toda a desigualdade da muller respecto ao home, sobre todo naquela época, non? Que logo vos poderedes falar moito mellor de eso. É certo que temos que traballar todo o ano en relación a esta temática, tanto o tema da igualdade como a prevención de violencia de xénero, non? E para iso temos un centro de información á muller, no que temos a unha traballadora social que é financiada íntegramente polo Concello de Arteixo, e temos tamén unha psicóloga e un asesoramento xurídico durante todo o ano, non? Que este programa tamén é financiado pois, pola Xunta de Galicia. E este equipo pois, o que fai é atender diariamente a casuística que se nos poida dar. De feito, este ano tivemos 86 casos novos que atendimos dende o CIN. Concretamente, 34 son casos de violencia de xénero. E logo temos unha mesa de coordinación municipal que todos os meses se reúnen os asentes implicados, como é a Garda Civil, a Policía Local e os técnicos do Departamento do CIN, xunto tamén cunha das de Educadoras Sociais do Departamento de Servicios Sociais, e están con uns casos de 78 casos, que ven todos os meses facendo seguimento de cada un deles. E logo, a imensa maioría das mulleres que reciben atención e apoio das tres profesionais, a totalidade dos casos son ser por violencia de xénero. É a gran casuística. E logo, pois estes traballadores pois fan diferentes, tramitan diferentes recursos, non? Como poden ser as axudas económicas, como poden ser as AES, que son as axudas de emerxencia social que damos dentro do Concello de Arteixo, xa sexa para aluguer dunha vivenda, cando deciden pois o mellor separarse e deixar a súa parella, pois ten que empezar de cero e dende aquí nós pois potenciamos ese tipo de recursos. De feito, en este ano atendimos a 23 persoas na que tamén dimos bonos de alimentación e axudas á vivenda e 28 persoas delas recibiron axudas da Xunta de Galicia. E de orientación laboral, que tamén é importante, porque facemos moitos talleres de empoderamento ás mulleres, temos un total de 245 consultas de todas estas mulleres e 455 consultas de asesoramento xurídico. E logo temos diferentes actividades ao longo de todo o ano, dende os nenos máis pequeniños que vamos aos centros educativos para traballar os temas de igualdade e de violencia de xénero, desde infantil ata primaria, ata que van ao instituto, pois todos os anos estamos traballando con eles. Tamén temos grupos de crecemento para mulleres, que en este caso nos acompaña tamén Victoria, directora do CIM, que é a responsable de levar a cabo ese taller pois todo con unha periodicidade mensual. E tamén temos o grupo de autoaxuda para mozas víctimas de violencia de xénero, que tamén o leva a cabo Victoria como psicóloga, e logo tamén iniciamos este ano pois un ciclo de saúde, porque entendemos que aparte de falar destos temas, pois é moi importante falar da saúde nas mulleres, porque a veces temos certas enfermidades que son moi común en nós e que só son nosas, como pode ser o tema da endometriose, como pode ser o tema da menopausia, como pode ser o cancro de mama, e entón cada mes facemos unha charla, conferencia sobre esta temática. E logo tamén temos as mesas de coordinación municipal, que solemos reunirnos unha ou dúas veces ao ano, na que están todos os asentes implicados, pois a Garda Civil, a Policía Local, o Centro de Saúde, os centros escolares, e pois aí traballamos, facemos liñas de actuación para desenrolar ao longo de todo o ano. E isto é o traballo, así moi a grosso modo e reducido, que facemos dende o CIN. E concretamente agora no programa do 8 de marzo, pois temos que destacar o 2 de marzo vamos a facer unha do 2 ao 9, pois precisamente desas mesas que vos comentaba de traballo, pois desde o sector educativo nos demandan realmente pois como tratar, sobre todo, en casos de cando hai separacións ou cando hai conflicto entre o pai e a nai, ver como actuar xurídicamente e demais con eles, entón nos piden ese tipo de formación e o 2 de marzo, pois, os convocamos para darles esta formación. E logo temos o 2 de marzo tamén estaremos na residencia de maiores, que nos parece
É moi importante tamén acercarnos a eles, darlle visibilidade, porque sobre todo o tema central este ano do 8 de marzo, que xa me estendía e non o trataba, era sobre todo a muller maior, vale? Queremos darlle importancia a muller maior e de feito a conferencia que vamos a levar a cabo o 8 de marzo, pois vamos a desarrollala pois con esa temática. E bueno, pois, e logo tamén teremos o 11 de marzo a saúde das mulleres en diferentes ou desiguais. É outra conferencia que vai sobre a saúde máis xenérica e iso vai ser o 11 de marzo ás 5 da tarde no Centro Tecnolóxico. E en principio penso que resumín así brevemente os actos e destacar, por suposto, o 6 de marzo, que é ás 6 da tarde no Centro Tecnolóxico, onde os convidamos a todas vós e tamén a familias para que poidades vir, os amigos, as veciñas, e aí pois facemos vos unha breve recoñecemento e logo tenemos un auto de clausura pois para estar un poquinho todos xuntos falando. E en principio pois é isto, non sei se tendes algunha pregunta.